Soplete, claro, por supuesto. Pasamos o soplete, lavamos, ahora lavamos con máquina de presión, antes lavábamos con a pedra, pero ahora lavamos con máquina de presión, somos un pouco máis modernos, e agora a forma de despiezar e todo, pois igual que antes. Xa se vaciou, non? Sí, xa está, xa podemos empezar. Perfectamente, pois empezamos a partilo. Moi bien. Veña, dalle aí. Pois deixamos aí a Buratiño partindo o porco, eu aproveito outra vez, estamos con Antonio Suárez, que é o presidente da Asociación Gastronómica Taberneiros do Pobo, de aquí de Maceda. Boas tardes de novo. Boas tardes. Bueno, menudo ambiente que tedes aquí, é o primeiro que quería falar con vostede. Isto é unha das festas que nos facemos que para nós é a mellor porque temos merenda 4 días seguidos. E do porquiño aproveitase todo, eh? Exactamente, isto é unha auténtica festa. Bueno, falando de festas, temos que falar do que vai acontecer aquí en Maceda o vindeiro sábado, quedan 48 horas nada máis, nin máis nin menos que a Festa da Zorza, que é un referente na zona de festa gastronómica. Sí. Esta é unha festa que nos sacamos a primeira vez xa hai 6 anos. Empezamos como Festa da Matanza, pero despois escollemos o da Zorza porque nos resultou bastante ben. Entonces é unha cousa que acepta todo o mundo e é unha cousa fácil de facer tamén. Non ten moita elaboración, é unha festa que se fai, unha zorza que se fai en todas as casas. E a xente gustalle. Bueno, estou vendo que sodes todos un grupo de amigos, ademais de aproveitar para facer a matanza, isto tamén é un evento social moi importante, porque estades aquí os amigos, pasando ben, tomando viño... Sí, no, isto é todo desde onte que se matou o animal hasta o sábado á noite que se fai a zorza, isto é unha merenda seguido. Isto é digno de Don Benino de Larpeiros. Canta xente esperamos aquí en Maceda para a Festa da Zorza? Pois estamos atendendo como cerca de 250 personas cada ano. E cada ano vamos a máis e esperamos que seguir así. Agora mesmo veño, Antonio, que quero falar aquí un momentiño con Matachín, porque claro, é a Festa da Zorza este próximo sábado. Cales son as partes do porco que aproveitamos para facer a zorza? Pois para facer a zorza podes aproveitar todo, porque o porco non ten desperdicios, ningún. Pero bueno, isto, por exemplo, é un pecado botado ao chourizo, porque sabe moi ben así. Paso lombo. O solombo, para a zorza. Entón, isto, a noite comemos así. Asamos e comemos. E para a zorza, pois vai... Neste caso, vamos a picar os xamós.